Esta é unha historia de paixón de mocidade, de paixón pola música. A que tiñan 4 rapaces do barco que aló polo ano 1965 decidiron facer un grupo de música moderna. Os irmáns Fernández Cruz, Antonio e Manuel, José Antonio Alonso Otero e Mauricio Carretero foron os encargados de iniciar esta aventura. Cos seus amigos e amigas pasaban o tempo libre ente o Pedragal, os paseos en lancha e as tertulias na Praza Maior, onde se reunían para escoitar as cancións de moda na sinfonola que tiña o bar Beirasil. Ali naceu a feliz idea e a primeira interrogante: como facer para comprar os instrumentos? O pai de Antonio e Manolo tiña a representación do refresco Siris, que xa patrocinara o equipo local de baloncesto. A fábrica de Tribes puxo 10.000 pesetas para botar a andar aquilo. Eles, agradecidos, puxéronlle ao conxunto o nome dos refrescos, Los Siris. O instrumental básico custaba alrededor de 40.000 pesetas e a diferencia foilles achegada por créditos la preventiva que xestionaba Amador López. A bodega do casino foi o santuario do cuarteto. Antonio e José Antonio nas guitarras, Mauricio no baixo e Manolo na batería non paraban de ensaiar ata sacarlle boas notas aos novos instrumentos. Un día recibiron unha chamada que os convocaba para unha actuación na bodega de Ruchel, en Vilamartín. Que foran e que non se preocuparan polos cartos, que tiñan que tocar nunha cea que daba o potentado José Luis Núñez aos amigos, como parte das celebracións polo seu casamento. Cando chegaron ao sitio, viron que a cousa fora unha broma. Malia todo, o anfitrión pediulles que, xa que estaban ali, tocaran e cantaran para eles. Así foi, e foron ben tratados e recompensados con 1.000 pesetas, na que sería a súa primeira aparición en público. A segunda actuación foi no Cine Monumental, dentro dun festival que organizaba o Colexio Divina Pastora. Foi o primeiro contacto de Los Siris coa mocidade do barco, entregada, que enchía o cine e que os fixo sentir estrelas por primeira vez. Tras unha frustrada actuación na pista de baile La Casuca, onde ían ser teloneiros dunha orquesta de baile, a súa seguinte aparición en público foi nas Casas Baratas, contratados por Miguel, o Parra, por 1.500 pesetas. Poucos días despois tocaron no Santiaguiño de Forcadela, con alborada incluída, onde contan que o licor café foi aliado do demo para deslucir a actuación. No inverno tocaron nun baixo en Santigoso, onde arrasou a súa versión de La Cucaracha. Nos bailes de Noitevella no casino coñeceron o grupo Los Sprinters, de Ferrol, polo que sentían admiración e o que lles compraron amplificadores, micros e unha batería que xa non usaban. Así fue que yo hablé, puerta yo llamé. Co novo equipamento e o que levaban ensaiado, o grupo xa se sentiu seguro e saiu a conquistar novos escenarios en 1966. A pista de baile Panizo da Proba, a de San Roque na Rúa Bella, o Salón dos Vellos na Rúa, festas no Seixo, Vila de Quinta, Carballeda, Prado ou Matachana. Eles cumprían como podían facendo a tradicional alborada, acompañamento da procesión e o que fixera falta. En estas andaban cando lles chegou unha invitación para participar no primeiro Festival de Conxuntos de Ponferrada. Encargáronlle uns traxes a Magín, o xastre máis distinguido do momento. Negros, con corte redondo na pecheira e lazo, custaron 3.800 pesetas cada un. No Teatro Edesa, na céntrica Plaza Lazúrtegui de Ponferrada, o cuarteto do barco viviu outras das súas grandes aparicións en público. Malia non pasar a final, foron mencionados como grupo revelación, e iso xa era todo un éxito, sobre todo porque supuxo un trampolín para a fama na comarca do Bierzo. Sucédense contratos en salas de festas de Cacabelos, Benvibre, Camponaralla, Villa de Palos ou Toral de los Vados. Naquel mesmo ano de 1966, Los Siris organizan polo Cristo un festival no que tocaron eles e o grupo ponferradino Los Espirituales, coa Praza Maior ateigada de fans do grupo local.
No ano 1967 proseguen con éxito as actuacións pola nosa comarca, O Bierzo, Villablino e Villaseca de la Ciana. José Antonio Alonso deixa o grupo ao ir estudiar fora, sendo substituído por Enrique Fojo do Pazo, Chuchín. Tamén se incorpora Rosalía, de Palacios del Sil, unha fermosa voz que acompañou o grupo durante ese ano. E como a cousa ia tan ben, Antonio foi a Madrid e adquiriu un novo equipo de guitarras, outro de voces e unha batería máis completa. Amenizan a boda de Teleta, na Casa Grande. Participan nun festival en Flores del Sil e no segundo Festival de Grupos de Ponferrada, no que actuaba como artista invitado Mochi, figura da canción española do momento. O grupo xa se sentía moito máis seguro e consolidado, incorporando no seu repertorio novas cancións bailables, temas de sempre, versións instrumentais xunto a outras máis modernas. Precisamente foi na pista de baile Las Vegas da Rúa onde actuaron por primeira vez con Los Tamara, que foi, en certo modo, a súa proba de lume diante dun dos grandes mitos da música galega, compartindo escenario con figuras como Pucho Boedo ou Enrique Paisal, cos que mantiveron relación por bastantes anos. O ano 1968 comezaba cheo de proxectos e traballo para o grupo Valdeorrés. Fixeron bolos por todo o Bierzo e chegaron a Castelo de Cima e Castelo de Abaixo, en Portugal. Nunha das súas actuacións no Molino Club do Barco, veu a velos Antonio Blanco, propietario da sala de festas Aurea, de Ourense, considerada daquela a mellor de Galicia, por onde pasaban os mellores cantantes e orquestras do momento. Fíxolles unha proba e xa os contratou para alternar coa orquestra titular da sala. Con grande publicidade en prensa e radio, rótulos con fotografías a gran tamaño na fachada do Aurea, na céntrica Rúa do Progreso, presentouse a actuación de Los Iris, na capital da provincia. Foi un rotundo éxito que deu paso a un segundo contrato. No intermedio entre ambos, Mauricio Carretero deixa o grupo, o que supuxo unha dificultade que parecía insalvable nun momento que tan feliz se presentaba. A solución pasou pola incorporación de Luis Sández Fernández, China, un personaxe que sempre andaba xunto a eles e con grandes habilidades sociais, mais que non tiña nin idea de tocar unha guitarra. Iso non era problema. O China dixo para adiante, e ali se presentou na sala Aurea un baixo clásico emprestado, que semellaba ter nacido con el. A súa destreza para a comunicación supliu con éxito a carencia máis absoluta de coñecementos musicais. Logo compraron un baixo eléctrico e a cousa xa foi collendo xeito. E como unha cousa leva a outra, estando en Ourense, Los Iris son fichados pola empresa Tablao Flamenco El Yunque para facer xira con outros artistas por toda España. O grupo atendeu os seus últimos compromisos en Muros de San Pedro, Cubillos del Sil, Festas de Cedía no Barco ou do Santiago en Petín, e partiu rumbo a Bilbao, onde estaba a sede da empresa contratante. Alí souberon que a primeira actuación sería en Valdepeñas, nada menos que en compañía de Manolo Escobar e Los Bravos. Con Escobar e os seus irmáns o trato foi amigable, mentres que o grupo de Mike Kennedy era xente moi estirada, que ían de divos pola vida. A xira proseguiu por varias localidades de Extremadura, ata que chegou un momento no que había problemas para cobrar, e o grupo decidiu continuar en solitario contratando eles mesmos. Fóronlle saindo datas en salas ou en festas de localidades da comarca cacereña de la Vera, con un éxito rotundo en todas elas. Desde alí dan o salto a Cuéllar, na provincia de Segovia, pois había que aproximarse á casa para as festas do Cristo. O empresario da sala de festas de Cuéllar confundiu o nome e pensou que a quen tiña contratado era a Los Sires. Resolveron actuar e cobrar con relación aos resultados. A sala estaba a reventar de xente e o grupo, que xa tiña moi claro que pola vida había que ir sin complexos, fixo unha memorable actuación que deixou tan contento ao empresario que lles deu 25.000 pesetas a maiores do estipulado, no contrato que lles mandara confundir.
Los Iris foron recibidos no barco como héroes que regresaban dunha campaña exitosa. A kermese na Praza Maior foi un baño de multitudes e ao día seguinte, no Molino Club, non se revolvía a xente para bailar coas cancións do cuarteto que tiña revolucionado o ambiente musical no barco e en toda a súa contorna. Nos últimos meses do ano continúan actuando en Villadepalos, Ponferrada, o Carballiño, o Barco e Toral de los Vados. Precisamente foi na Sala Canadá desta vila onde rematan o ano 68, amenizando os bailes de Nadal e Aninovo. En xaneiro de 1969, Manolito Fernández Cruz, o batería, incorpórase ao servicio militar. Tamén deixan o grupo Chuchín e China, por distintos motivos. Antonio Fernández Cruz, voz e guitarra, vai recompoñer o grupo para seguir pagando o instrumental que tiñan mercado, comezando así unha nova xeira para los Iris. Novas páxinas de música e festa que escribirán outros protagonistas e que levarán o grupo polos camiños do éxito e a popularidade que foran trazados entre 1965 e finais de 1968 polos fundadores.